Seguimos na mañá deste xoves en Radio Culleredo, neste caso xa pois coas vibracións da boa música de rock que seguro e ademais estamos moi seguro, porque xa vimos así, leímos antes de entrar no programa e sabemos quen vai vir esta fin de semana. É unha moi boa proposta en canto a concertos de rock en directo que aquí na comarca pois nos gustan, e por eso todos os xoves lle preguntamos a Fernando Sampedro que nos faga algunha recomendación, como sempre, no nome do rock and roll, do mellor rock, que é do que se trata estas horas en Radio Culleredo. Que tal, Fernando? Moi bons días. Moi bons días. Aquí xa estamos despois dunha ausencia de 2 semanas na que non falábamos de rock and roll porque non coincidiron ben as datas festivas e estas cousas. E igual, pois, vostedes se perderon algunha cousa porque non o oíron aquí en Radio Culleredo, claro. É que senón non van, senón o decimos nós non van. Claro, evidentemente. Entón, pois, bueno, o que decías ti agora, que, claro, ti xa sabes algo, claro, é que temos que enterarnos, porque se non nos enteramos nós, moito menos se van enterar os nosos ointes. Por eso somos os gurús musicais da nosa audiencia. Que duda cabe. Bueno, pois, xa que levamos 2 semanas de ausencia, temos que volver ao grande, non? Sí. E o grande, pois mira, hoxe, mañán e pasado, veña, vamos a tirar a casa pola xanela, vamos a tirar todo, veña. Tripleta atacante de luxo, que ríase vostede deses que quedaron eliminados da Champions. Bueno, xa empezamos. Elixan vostedes o seu favorito. Pode ser o Arsenal, o que... Tamén é verdade. O Arsenal. Tamén é verdade. Bueno, pero sin acritud e tampouco sin retranca, faga usted o favor. No, retranca ninguna. É un mero exemplo ilustrativo de que esta tripleta atacante de concertos que temos agora para estes días, claro, deixa en cueiros a calquera destes equipos. Menos a un. Bueno, xa empezamos. Vamos a correr un tupido velo e eso sí, nos vamos a meter, como decía Fernando, en recomendacións estimulantes para esta fin de semana. Como comenzamos? Como comeza xa este xoves? Pois comenzamos hoxe e mañá. Bueno, además, mira, os tres, ningún hai que moverse da cidade, os tres en Coruña, o sea que a oferta na cidade estes días é potente, non? Estamos entrando xa casi rozando xa a tempada de festivais que a inicio pois a finais xa deste mes, comezos de xuño. Pero bueno, de momento ainda temos aquí as salas, os recintos medianos e grandes como o Coliseu. Pero bueno, hoxe e mañá imos estar no Mardi Gras, que bueno, prácticamente a sala máis fiable en cuestión de programación roqueira. Outras salas, pois como Garufa, que tamén temos moito precio, por suposto, unha gran sala, bueno, programa tamén, aparte de rock, pois outros estilos, non? Que alonxados do rock, pois como o swing, ou a cumbia, el guarachá, a salsa, o jazz afrocubano. Bueno, no Mardi Gras eso non pasa. Pop, rock e demais ervas derivadas de aí. Non pode haber algún día un cantautor. Bueno, non pasa nada. Tamén hai cantautores roqueiros. Pero bueno, por eso digo que prácticamente se va a programación da Mardi Gras se basa no pop e no rock, non? Entón, pois, hoxe chegan desde as lonxanas terras de Missouri ata Monte Alto, que dito así, pois... Isto xe é curioso, pero tamén estimulante. A min, que son de Monte Alto, como que me enche un poquinho así o peto, non? Home, claro, no, a ver, é a ubicación da sala, está en pleno Monte Alto, eso non hai dúbida. Menos mal que non dixeche en pleno monte, porque quedaba distinto, Bueno, tampouco sería un sitio descoñecido para os nosos protagonistas de hoxe, que son un power trío, que digo, procedente de Missouri, chamado de Comancheros. Así. Nome tamén suxerente, sí. Evidentemente. Bueno, e con este nome, pois, creo que xa calquera se pode imaginar que tipo de música fan estes rapaces, non? Bueno, están de xira por toda Europa este mes, celebrando o seu 10º aniversario como banda, na que xa teñen 3 discos,
é un directo, que é o último lanzamento deles. Bueno, pois son unha banda de sad rock, de rock sureño, basicamente, pero que tamén cando se poñen burros, cando se aceleran, cando se deixan levar, pois te poden recordar a Motorhead, a Nashville Pussy, a Jackal, unha das grandes olvidadas, non? Cando se fala de rock sureño, Jackal con Jesse James da Priest ao frente, e a súa motosserra. Bueno, pois de Comancheros siguen esa tradición de rock sureño, empapado en bourbon, en moonshine, para quen non sepa o que é un moonshine, o equivalente, digamos, ao noso aguardente, pero feito no sur de Estados Unidos. Bueno, que tamén saben facer whisky e licores. Exacto, ali lle chaman moonshine. Bueno, pois de Comancheros chegan, xa digo, por primeira vez á cidade, coa súa aposta polo sad rock. Bueno, unha banda que xa teloneou a outros grandes, xa do estilo, non? Pois como ZZ Top ou Blackberry Smoke, que non olvidemos que tamén estiveron no Mardi Gras cando estaban empezando, antes de ser hiper mega famosos como son agora, non? Enchendo arenas por todo o mundo. Pois Blackberry Smoke tamén se curtiron nos clubs como pequenos, como Mardi Gras, en decembro de 2009, nun dos concertos máis inolvidables, non? Que se viviron na sala. Bueno, quen sabe si de Comancheros serán os próximos Blackberry Smoke, non? A próxima banda en pegalo o salto. Cualidades e calidades non lles faltan para elo. Bueno, pois imos disfrutar dunha banda en pleno estado de forma, sudorosa, ideal para tomar uns whiskies así o juernes, para empezar esta fin de semana de tripleta atacante que decíamos, por todo o alto, non? Pois é unha estimulante, a mí me parece moi estimulante proposta, e eso que é o aperitivo, por decirlo así, non? Porque vai ser unha fin de semana, sí. E logo, sobre todo, o sábado, pois o comprobaremos, unha fin de semana desas que o mellor non se repite con tanto nivel, digamos, xeral medio, non? Non hai moitas, tempo. Non pillamos moitas así o ano, de 3 seguidos encima na cidade, porque a veces pois é Santiago ou en outro sitio, non? Pero así 3 seguidas na Coruña cidade non é doado. Entón, pois, hoxe arrancamos con de Comancheros ás 9:30, estarán no escenario da Mardi Gras, mas acabará prontiño, ás 11 e pico, para que o que teña que traballar mañá, pois, poida ter as súas horas de descanso e poida irse para a cama contento, pensando que mañá haberá máis, mellor. Pois xa veremos. Ademais, se va á cama contento polo que escoitou, é porque, claro, está pensando en mañá, mañá outro concerto así, non? Que non me vai a dar a pasta para tanto concerto. Mira, a verdade é que nese aspecto, nestes concertos de sala, como os que estamos falando, tanto de hoxe de Comancheros como o de mañán de los sex e demencia social, pois, mira, son asequibles para todos os bolsillos, porque o de hoxe, si por exemplo pertences á Asociación Cultural de Mardi Gras, son 10 euros. Si non, son 12 en anticipada e 15 en taquilla. O sea, que non creo que non é a ruína para ninguén. E mañán, igual, 12 anticipada, 15 en taquilla. Billeteira, que non me acostumo. O meu é o galego da aldea. Si, non, eu digo taquilla tamén, ainda que non é a palabra, non, digamos, non sei se dicir normativa, normalizada ou aceptada. No, é billeteira. Billeteira, sí. Sí, pero ti dis, vayan á billeteira e todo o mundo va a pensar na súa carteira propia. O sea, sí, é que a min é o que me pasa, pero bueno, en fin. Bueno, taquilla ou billeteira? Eso é. Na porta, ni pau nin pau. Tamén. Na porta. Bueno, pois, efectivamente, creo que asequibles para todos os bolsillos. Mañá, entón, a cita con los sex, que regresan á cidade despois dos seus éxitos anteriores. Esta é a súa terceira visita, se non me equivoco. A última foi fai exactamente 15 meses.
Bueno, pues son unha das bandas, a pesares do nome, los Sex, non fan apología do sexo, nin do porno, nada, no, para nada. Son unha banda de pop rockerizado, ou rock poperizado, según como queira ver cada un, destas que moitas veces teñen o problema, entre comillas, de que son demasiado rockeiras para os seguidores do pop e demasiado popis para os seguidores do rock. Este tipo de cousas pasou moitísimas veces ao longo da historia con moitísimas bandas. Bueno, independentemente de eso, los Sex son unha banda que sabe construir cancións con perfectas melodías, divertidas por momentos, reflexivas por outros. E, bueno, pues mira, sin ir máis lonxe, o ano pasado foron elexidos a banda española, teloneira, que foi elexida para abrir o concerto, o único concerto que deron en España, de Flepar e Motley Crue en Madrid. Bueno, Caramba. Entre centos de propostas que lles chegaron, evidentemente, pois os elegidos foron los Sex, ¿no? Bueno, unha banda que sí, que pode facer gala de certo sex appeal, sobre todo o seu cantante, non? Non hai máis que ver o cartel, co peito lobo ao aire. Bueno, o rapaz está de bomber, para que nos imos engañar. E iso que non entendes de homes, como dicía outro. No, eu sí que entendo. Vale, non me meto. No. Sí, eu entendo de homes, de mulleres e de viceversa tamén. Bueno. Vale. Tomo nota. Bueno, pois, aparte de los Sex, están abrindo para eles mañá pois os noviños, xovenciños, adolescentes, de demencia social, con zetas, en lugar de Cs, unha xoven banda coruñesa, CTV, o sea, coruñesa de toda a vida. As siglas son esas. Vale, ahora comprendo. Ahora comprendo certas cosas que non comprendía. Vale. CTV. Quédome. CTV. Tomo nota tamén. Mira cantas cousas estás aprendendo hoxe. Eres un pozo de sabiduría, compañeiro. Pois sí, demencia social proceden concretamente do barrio das Flores. Foron os ganadores do concurso do Flores Rock o ano pasado. Bueno, o seu rock and rolliños, como decía Pepe Risi de Barning, non? De carácter urbano, moi apropiado para a xente da súa edad, claro. Estamos falando de rapaces de 18, 20 anos. Así que, bueno, hai que darlles oportunidade ás bandas novas e para máis da cidade. Así que mañán, pois, teñen unha das súas probas de lume, non? Dos concertos máis importantes da súa carreira, mañán, da súa breve carreira hasta agora, claro, abrindo, pois, para los Sex no Mardi Gras, a partir das 9:30, demencia social, e despois, pois, los Sex, destilando sex appeal e rock and roll por todos os poros. Unha dúbida, Fernando. Tú ahora estaba pensando, eu vou despois pois a deixar o programa sempre cando deixamos as grabacións etiquetadas. Que pos, cando es un concerto? Los Sex máis os teloneiros ou los teloneiros primeiro e logo los Sex? Como se pon normalmente? Os cartéis, como va eso? Normalmente sempre se pon primeiro cabeza de cartel. O sea, pues neste caso primeiro iríamos los Sex e logo demencia social. Aínda eso no cartel, aínda que logo o orden de actuación é a inversa. Sí, claro, por eso. É como nas películas, para que te fagas unha idea. Primeiro Paul Newman e logo os demais, non? Por exemplo, aínda que igual aparecen primeiro os outros actores, non? No metraxe. Que eso o pon moitas veces nos títulos de crédito finais con reparto por orden de aparición. Para evitar problemas, sí. Claro, pero logo... O fan como en El Coloso en Llamas, que como estaban McQueen e Newman, os puxeron igual,
pero non os puxeron un detrás de outros, puxeron xuntos nos títulos de crédito ao principio, eso si, un máis alto que a outro, pero os dous á vez. Claro. Bueno, eso é que eso sempre é tema de negociación, sí, sí, sí. Non? Entre os managers e os axentes, sempre é, pues, na música non pasa apenas. Ainda que nos grandes festivais tipo Resurrection hai que algunha banda que exixe ir pues, co seu propio logo pois segundo despois do cabeza de cartel ou terceiro, depende, pasa pero a menos instancia, pero no mundo do cine sí que está o día, no cine español incluso, E de feito decía eu que ao mellor se podía escribir ata un libro, algún estudio ben documentado sobre este tema, sobre os intríngulis de Hollywood, ainda que eso nos dá para o programa de cine, ¿no? Pero sí que, oye, pues podemos tocalo algún día porque pode ser interesante a trastenda, non? De o que son os, bueno, pues os estrelatos, os estatus dos actores e actrices, os que van sendo máis importantes e que logo pues sempre queren un pouco sobresalir sobre os demais. Pero isto creo que máis ben para o programa de cine, para outra ocasión, que se non... sí, daríanos para falar longo e tendido. Creo que para escribir un libro me parece que habería, e seguro que ao mellor ata hai algún. Pero bueno, decíamos, temos a los ex máis, diría eu, máis demencia social. Eso é. E iso mañá, falábamos do aperitivo de hoxe, mañá a los ex e demencia social, e queda, non sei se dicir o postre, ou o plato principal, máis ben, non? Bueno, sí, ademais por todo alto, porque xa non é solo que chegue á cidade por primeira vez, ainda que xa estiveran varias veces en Galicia, no Resurrection, por exemplo, pero chegan pois uns clásicos do punk rock e do rock and roll en xeral, como son os californianos Bad Religion, non? Uns clásicos, sobre todo dos 90, E bueno, pois é que non o fan solos, porque están de celebración do seu 45 aniversario. 45 xa? Sí, señor, dende o ano 1980 en activo. Bueno, ademais o lema desta xira, o título, é o mismo do seu libro biográfico que se publicou aquí en España fai un par de anos, a edición española. Do what you want, haz lo que quieras. E bueno, pois é a historia de Bad Religion, non? Pois no Coliseo, na Coruña, e acompañados de 4 bandas máis. O sea, dende as 7 da tarde, creo que as 6 abren portas, e as 7 abrirán fogo Belvedere, o seguirán Strung Out, despois Cream, bandas españolas, estas 3, e xa chegados ás 9:30 da noite, chegarán a Agnostic Front, que tamén son os clásicos do punk e do hardcore, neste caso da estea neoyorquina, e ás 11 está previsto que Bad Religion pois descarguen toda a súa retaíla de himnos, non? Que os teñen para dar e tomar, e bueno, pois unha banda que significou moito para moita xente, non? Por sorte a podemos ver moitas veces en Galicia, a última fai 3 anos. Sí, porque foi a súa celebración de 40 aniversario, pero que en realidad tuvo que ser no 2022 a causa da pandemia. Claro, o sea, foi, sí. Ademais se retitularon 40 máis 2. Vai 3 anos agora, e cando actuaron no Multiusos do SAR de Santiago de Compostela, tamén ben rodeados, non? Con Suicidal Tendencies, que eso tamén é outra cosa que está moi ben, que fan Bad Religion moi ben, non? Rodearse de 3, 4 compañeiros, non vou decir teloneiros, vou decir compañeiras, bandas amigas, para ofrecer un festival indoor de un día que, pois, calquera amante do rock é unha cita ineludible, como a que temos aquí este sábado, que para que todavía quedan entradas, así que correde a facervos coa vosa para non perder esta primeira vez na Coruña cidade a Bad Religion. Así que os 6 compañeiros, Agnostic Front, Cream, Strung Out, Belvedere, 7 horas de punk rock
6 ou 7 horas de punk rock, de hardcore, de rock and roll, que farán as delicias de calquera un dos concertos máis importantes do ano na cidade, o meu modo de ver. Pois unha fin de semana, incluindo hoxe, digamos, unha longa fin de semana, a verdade, con un nivel medio tirando a alto, moi grande, e que hoxe, pois, Sí, non podíamos deixar pasar, non, a oportunidade de recomendar ir esta fin de semana a estes concertos. Casi rematamos como canción do día da semana con algo dos Religion, non? Home, que menos, non? Sin desmerecer aos nosos protagonistas, hai que respetar a veteranía, sempre é un grado. Nos deixamos con This is not a punk rock song. Isto non é unha canción de punk rock. Que quede claro, non? Pero sí que o é. Nos vemos nos concertos estes días. Xa saben vostedes o que hai. Agora é a súa decisión. Fernando, a semana que ven falamos de cine e de rock and roll. Gracias, un saludo. A vos, unha aperta. $10 million on a